Saúdos, benvidos. Acompáñanos hoxe a conselleira de Vivenda e Planificación de Infraestructuras, María Martínez Allegue. Benvida, conselleira. Encantada de estar aquí. Hai uns días estaba en Ourense visitando esa promoción de vivendas que hai en Cambedo da Raya. Como vai? Vai moi ben, vai a bo ritmo. Efectivamente, esta mesma semana estivemos coñecendo de primeira man como é o grado de execución destas 64 vivendas que a Xunta está a construir en Ourense, en concreto na zona de Cambedo da Raya. Vai segundo previsto, de feito xa está feita toda a estructura exterior dos 4 bloques, polo tanto comezan agora xa a traballar no interior e queríamos ver as tripas, ver como estaba e como avanzaba, e vai todo segundo previsto, polo tanto, a principios do vindeiro ano 27 xa poderemos entregar. Previsiblemente estean rematadas este mesmo ano 26 a finais, pero os trámites administrativos e de alta dos servicios seguramente farán que teñamos que esperar hasta o primeiro semestre do ano 27. Pero pronto teremos 64 novos inquilinos inscritos no rexistro de demandantes desta cidade de Ourense. Neses 4 bloques, que xa hai tempo que se ven, cando unha atravesa a carretera se fixa, xa se ven as siluetas. Que hai dentro? Cantas vivendas vai haber? Vai haber locais comerciais tamén? Pois vai haber locais comerciais, en principio non están previstos, son 64 vivendas, 16 en cada un dos bloques, de 2, 3 e 4 dormitorios. Polo tanto, o que faremos cando fagamos o sorteo é facer cupos en función da composición da unidade familiar, de modo que unha parella irá ás vivendas de 2 dormitorios e unha familia que teña máis membros ás de 3 ou 4 habitacións. Teño que dicir que estas vivendas serán todas adxudicadas en réxime de alugueiro e faremos esa porcentaxe de reserva para que o 40% sexa para menores de 36 anos, o cal non quere decir que no outro cupo, no 60% restante, non poida haber tamén adxudicatarios de 36 anos. O que pasa é que teñen un cupo especial de sorteo. Son vivendas amplas, moi luminosas, cunhas vistas espectaculares, si están no lugar, a verdade é que envexable, que teñen zonas verdes, zonas comúns, eficientes enerxéticamente, apenas fará falta utilizar a calefacción, o cal é moi importante porque non só para o medio ambiente, senón tamén para o bolsillo dos futuros inquilinos. Cando se diseñaron xa nun principio, se pensou en todos eses detalles. A eficiencia enerxética era fundamental. Todas as vivendas que estamos a construir dende a Xunta de Galicia, todas as vivendas públicas que estamos a construir son eficientes enerxéticamente, son calificación A, é dicir, o mellor do mellor. Que cantidade hai destinada de investimento da Xunta a ese proxecto? Un proxecto que vai moi rápido. Son 13 millóns de euros o investimento, o importe de adxudicación, dos cales 3 millóns de euros son de fondos europeos e 10 millóns de euros son de fondos da Xunta de Galicia. Esa aportación europea que fai que teñan que destinarse exclusivamente ao alugueiro, e así o faremos. Comentábamos antes que unha mágoa que non podamos ter máis solo onde poder seguir a construir. Dende logo, se temos máis solo, seguiremos construindo como estamos facendo noutras cidades, tanto a través do Instituto Galego de Vivenda Solo, da Xunta de Galicia, como desa sociedade de vivenda pública que creamos, da nosa Bipugal, que está a traballar arreo e ten agora mesmo máis de 2.000 vivendas en marcha. En Ourense hai outro proxecto do que estamos todos moi pendientes, que é o Escorial o 21, non? Sí, precisamente porque sabemos que hai que incrementar o número de vivendas, hai que construir máis vivenda, non só por parte da Xunta de Galicia, deso somos moi conscientes, así non se soluciona soamente o problema, pero temos que dar exemplo, senón que temos que incentivar a construción de vivenda protexida. E da escoita do sector o que nos dine que a día de hoxe non hai solo urbano, solo con os servicios suficientes para poder construir no que se poida construir. Por iso, nesta estrategia pioneira e única en España, me gusta dicir porque así somos a única comunidade autónoma que o está a facer. Desde o público estamos a habilitar solo para poder construir en colaboración público-privada. En total serán 20.000 vivendas protegidas na comunidade autónoma. Aquí en concreto, na cidade de Ourense temos ese PIA do Escorial 21 moi bonito que dimos xa a coñecer, 1.400 vivendas protegidas, pero zonas verdes, espazos libres, equipamentos, zonas de lecer. Xa está aprobado inicialmente, xa estamos recabando os informes sectoriais, moitos deles xa nos chegaron, polo tanto aprobaremos definitivamente este mesmo ano, para licitar a urbanización do ámbito xa no vindeiro ano 2027, para que no ano 28 xa podamos concursar ese solo, para que promotores e cooperativistas construan vivenda protegida en colaboración público-privada, é dicir, convocaremos, por suposto, liñas de axuda para que sexa máis sinxelo construir
tanto para o promotor como para o comprador. De feito, agora mesmo temos aberta esa liña de axudas para aqueles que queiran comprar vivenda protexida. 20.000 euros se es menor de 36 anos, na cidade de Ourense 16.000 se tes máis de 36 anos. Para desenvolver este PIA do Escorial 21 foi imprescindible esa colaboración entre a administración pública e o sector privado, non? Hai un feedback, hai unha comunicación constante? Sí, a comunicación e a colaboración que temos co sector é total. De feito, temos un pacto de vivenda de Galicia 2630 que foi aprobado por unanimidade de todo o sector, e cando falamos do sector non só falamos da construcción, de constructores, da Federación Galega de Constructores, que por suposto sí, ou da Federación Galega de Promotores, senón que estamos a falar do Colexio Oficial de Arquitectos de Galicia, de arquitectos técnicos, de axentes da propiedade inmobiliaria, de administradores de fincas, de consumidores usuarios, de cooperativistas galegas, dos concellos a través de FEGAM. Isto ten que ser algo unánime, porque as políticas de vivenda ten que adoptarse dende o diálogo, dende o consenso, dende a escoita, porque senón non funcionaría. A vivenda, se saísemos á rúa e preguntásemos, probablemente a vivenda agora mesmo sexa a maior preocupación da poboación galega en Ourense, especialmente falta vivenda de alugueiro, falta vivenda porque os constructores teñen moi difícil a hora de edificar aquí porque non hai plan de urbanismo, o que hai é moi antigo. Entón, é un problema moi complexo que se aborda desde a Xunta como? Nos, cando abordamos ese mapa conxunto, esa estrategia conxunta, tiñamos claro que tiñamos que construir vivenda de promoción pública, duplicar 4.000 vivendas de aquí ata o ano 28, tiñamos que urbanizar solo, que habilitar solo onde poder construir, pero tiñamos tamén que fixar outras estrategias que desburocraticen, que axilicen, porque hoxe en día a normativa que temos, dende un punto de vista estatal, é moi complexa e moitas veces é moi complicado avanzar, por iso precisamente modificamos normativa, facilitamos a conversión de baixos en vivenda, creamos esa figura do PIA residencial que agora tamén poden tramitarse e realizarse dende os concellos. Os concellos poden solicitar esos ámbitos que se delimiten tanto dende a iniciativa pública como dende a iniciativa privada. Incrementamos edificabilidade para que sexa máis atractivo construir vivenda protexida. Temos liñas de axuda para mobilizar vivenda baleira, para axudar os propietarios e que as poñan no mercado de alugueiro mediante seguros de impago de rentas, axudas á reforma. Queremos axudar aos concellos para que rehabilitan os seus inmobles de titularidade municipal ou incluso para que construan eles mesmos vivenda. Temos préstamos convocados a interés cero para aqueles concellos que así o desexen, como esta mesma semana estábamos tamén nun concello do Salnés que recibiu ese préstamo para construir vivenda protexida, pero sempre, repito, dende o consenso, dende o incentivo, dende primar e non dende a prohibición. Nese sentido, teño que facer a pregunta obligada. Como está a relación co Concello de Ourense? Porque precisamente eses dous proxectos, o de Cambedo da Raya e o PIA Escorial 21, están na cidade. Sí, tanto o Cambedo da Raya como o PIA Escorial, para delimitarnos os ámbitos desos proxectos de interés autonómico, sempre, por suposto, contamos coa conformidade do Concello, é dicir, o Concello deu a súa conformidade á delimitación dese ámbito. Non pode ser de outro modo. Estamos a falar dun urbanizable que xa está así no pexón do ano 86. Evidentemente non actuamos ás costas de ninguna administración. En Cambedo da Raya, pois gustaríamos calquer momento, se quere o alcalde, por suposto, vir con nós a visitar esas obras, estaremos encantados. Teño que dicir que a colaboración que estamos a ter de todos os concellos é moi boa. É certo que aquí a colaboración non é que sexa mala, é que non existe realmente, pero dende aquí fago un chamamento ao alcalde, por suposto que en calquera momento podemos sentarnos e falar do que sexa. Porque os perxudicados ao final son os veciños e veciñas. Correcto, nós, dende todas as administracións públicas, dende o público, por suposto, dende o político, temos que pensar na nosa cidadanía, temos que pensar nos galegos e nas galegas. E por iso tamén, aproveito, unha das medidas que fixemos agora é incrementar ese límite de ingresos máximos para que máis galegos, máis galegas podan acceder a todas estas vivendas que estamos a construir, crear cupos específicos para, o mellor, sabemos que comprar unha vivenda para esa franxa de idade entre 36
36 e 45 anos que ten fillos a cargo é máis complicado, por iso facemos unha reserva específica, temos o aval mozo e o aval de vivenda protexida, que teño que dicir que acabamos de convocar e ten moi boa acollida, xa son preto de 70 os avais que temos solicitados, son máis as entidades financeiras que se están sumando a este aval, ao principio era na banca, Caixa Rural, temos xa Sabadell, temos xa Unicaja, temos máis entidades financeiras, sempre para facilitar ese acceso a vivenda. Ese rexistro de demandantes é unha das ferramentas que están funcionando. O rexistro de demandantes é a ferramenta que temos na nosa comunidade autónoma en Galicia, pero a temos dende hai décadas, para poder acceder a unha vivenda pública e a unha vivenda protexida, é dicir, a que construen os promotores privados, pero que tamén teñen límites de prezos de venta e de alugueiro, teñen que ser a través dos inscritos no rexistro de demandantes. Estar inscrito no rexistro de demandantes é moi sinxelo, por suposto non podes ter outra vivenda en propiedade, ese é o primeiro requisito. O segundo requisito é que tes que estar empadroado na cidade na que vayas a solicitar esa vivenda ou ben traballar, é dicir, non tes por que residir en esa cidade. O que queremos tamén é atraer poboación que traballa nesa cidade, que se quede nesa cidade, e logo ter esos límites máximos que agora hemos incrementado. Temos incrementado, por exemplo, antes unha familia numerosa, unha parella que tiña 3 fillos, os ingresos máximos eran 2.500 euros brutos o mes, agora xa incrementamos a 4.200 euros, ou unha parella con un fillo agora xa pode ter 3.200 euros de ingresos máximos o mes para poder acceder a esas vivendas. Queremos que moitos galegos poidan acceder ás mesmas. Conselleira, un placer, como sempre, moitísimas grazas por estar aquí, seguimos pendiente de como evolucionan eses dous proxectos. Moi ben, moitísimas gracias. A todos vostedes tamén, como sempre, moitísimas grazas por estar aí un día máis.